Spain celebrates the 18th anniversary of the termination of the Spanish Revolution and victory over communism. The nation's military might, much of it of American manufacture, acquired in return for bases, is on display for the occasion. Ficaban atrás os anos da fame. Rematara en 1952 o racionamento. No 1953 foran asinados convenios económicos e militares con Estados Unidos, e no réxime fascista entendían que a situación internacional obrigaba a certas mudanzas. The Caudillo looks on with pride. 18 years of peace and rebuilding. A autarquía económica remataba a partir de 1959 coa aprobación do Plan de Estabilización, a conxelación salarial ou a devaluación da peseta. Tamén influíron a promulgación de leis que potenciaban novas industrias, como a enerxía hidroeléctrica, e o anovamento da frota pesqueira. A busca do recoñecemento internacional levaría a realizar certas reformas políticas, como a Lei de Principios Fundamentales del Movimiento en 1958, que pretendía aparentar unha suavización das durísimas condicións anteriores. En paralelo, perfeccionaban o control político da poboación mediante a Lei de Orden Público de 1959 e a creación do Tribunal de Orden Público en 1963. Anos atrás, e logo de se esvaer a posibilidade da intervención aliada no Estado español, o Partido Comunista de España decide mudar de táctica, desvinculándose da guerrilla e infiltrándose nos sindicatos verticais a partir da Lei de Convenios Colectivos de 1958. Hai que lembrar que o movimento obreiro forzosamente clandestino no período franquista nace das maus dunha técnica desenvolta moi inteligentemente polo Partido Comunista que foi o entrismo. Entón, no ano 61, 62, 63 é cando van xermolando comisións obreiras e no caso concreto de Ferrol xa desde ese inter se entran numerosísimos persoas vencelladas ao PC dentro das estruturas do aparato sindical vertical naquel momento, non só en Ferrol indudablemente, pero fundamentalmente en Ferrol, non? O que sucede é que ese movimento precisamente foi decapitado, o movimento das comisións obreiras, foi decapitado a consecuencia dos feitos de marzo do 72 en Ferrol e do sucedido en Vigo nese mes de maio dese mesmo ano en setembro. E aí é xustamente cando os traballadores, o proletariado galego, que se sinte nacionalista, dirixido intelixentemente polo forza política do nacionalismo de esquerdas naquele momento, a Unión do Pobo Galego, é o momento en que entra precisamente. O 10 de marzo de 1972, os operarios da Bazán marcharon polas rúas de Ferrol en protesto polo feche das portas dos estaleiros. A policía franquista tentou disolver violentamente a manifestación e disparou contra os traballadores, ferindo 20 persoas e asasinando a Amador Rey e Daniel Niebla. Coa bisbarra en estado de sitio e detencións sumarias de traballadores, o fascismo tentaba decapitar o incipiente movemento obreiro en Ferrol. O que non contaba era coa extensión das movilizacións ao resto do país, especialmente en Vigo. Nesta última cidade, no mes de setembro, as sancións a cargos sindicais en Citroën motivaron unha folga xeral de 2 semanas que implicou 20.000 traballadores. Policía e patronal aplicábanse a fondo para reprimir a acción obreira, que día tras día organizaba manifestacións e erguía barricadas durante unhas xornadas que deixaron unha fonda pegada na conciencia colectiva. Entre as comisións obreiras, naquele momento, tiña dentro dela un control, estaba controlada fundamentalmente polo Partido Comunista de España, ou, se queremos, xa que estamos en Galicia, polo PCG, Partido Comunista de Galicia, pero dentro de comisións, neste paso dos 60 aos 70 e nos primeiros 70,
Había xente moi cualificada que militaba políticamente non no PC, senón no MC, por poñer un exemplo, ou na Liga Comunista Revolucionaria, xente que militaba no PT, que o PT, Partido del Trabajo de España, xente que militaba na ORT, e hai, lóxicamente, xente que está militando no que é o nacionalismo político. Estou a falar da UPG. A partir dunha escisión nas mocidades do Partido Comunista por mor do Pacto Democrático, xorde Organización Obreira, unha forza sindical con forte presenza nos conflitos de Vigo de 1972. Daquela, a Organización Obreira en Vigo hai que vela nunha dupla actitude. Por un lado, aqueles que queren anovar o movimento sindical, e por outros que entran nunha deriva que é a deriva da loita armada, xa que hai que lembrar que dun sector de Organización Obreira sai o que foi primeiro a OMLEG, Organización Marxista-Leninista Galega, posteriormente a OMLE, Organización Marxista-Leninista Española, onde deriva, entre outras cousas, o Grapo, por poñer un exemplo, non? Entón, estes rapaces que son xente moi nova, hai un grupo reducido, indudablemente, que se aproxima ao Frente Obreiro do UPG, que está nacendo nese momento, igual que tamén se aproxima no ano 72-73 a Frente Obreira do UPG, aproximase un sector dun grupo, ou a maioría dun colectivo, que tamén se desenvolvera en Vigo, que é o que se chamou Galicia Socialista. Eso dalle ao nacente sindicalismo galego dalle unha perspectiva diferente. Desde a UPG foronse organizando estruturas sectoriais, como a estudantil, ERGA, as comisións labregas, a Fronte Cultural e a Fronte Obreira, cuxo primeiro responsável foi Xosé Ramón Reboiras Noia. No eido sindical cobrou especial relevancia a edición de voceiros en galego, como Xerme, Eixo, Adiante, Ferramenta ou Obradoiro. Na década dos 60 e primeiros 70 hai un medrar moi grandísimo do proletariado galego, darredor do eixo de Ferrol, Ferrol-Fene, e darredor de toda a comarca de Vigo. E ese proletariado é novo e é de origen rural, e de repente descubre que no sindicalismo clandestino hai grupos que non se acaban de definir con etiqueta aínda, anos 74, anos 75, que utilizan o mesmo idioma, o sea, o galego neste caso, que utilizan eles que veñen da aldea. A posibilidade dunha transformación radical do sistema político español á morte de Franco ficou abortada polo pacto entre sectores do réxime e forzas moderadas da oposición. No ámbito sindical, os reformistas españois potenciaron a UGT, mais a hexemonía sindical aínda detentaban as comisiones obreras. En maio deste ano nace o Sindicato Obreiro Galego, como parte do Movemento Nacional Popular. No 75 o que xermolan non é só o sindicalismo nacionalista, é cando se desenvolve do 73 en adiante, pero vamos, se desenvolve a NPG. E hai que ter en conta tamén a enorme influencia que ten no nacionalismo galego a proximidade do Portugal revolucionario. O nacionalismo sindical participou nos protestos contra os abusos de poder das encrobas, Baldaio ou Xove, en plena efervescencia do Movemento Nacional Popular. O Sindicato Obreiro Galego apártase orgánicamente da ANPG en 1977 e conformará, xunto cos equivalentes nacionalistas nos sectores da banca, saúde, ensino e mar, a Intersindical Nacional Galega, ING, cuxo primeiro congreso ten lugar en outubro de 1977. Que todo eso coallara con un esforzo enormemente meritorio, obra de moi pouquiñas persoas, con unha capacidade de militancia espectacular que se multiplicaba, non? Eran quen de estar en 14 sitios a vez, para entendernos. Eran 4, parecían 40, non? Que eso coallara nun sindicato é magnífico, pero ainda máis a gran intelixencia de non querer competir co gran sindicato que é Comisións Obreiras naquele momento, non querer competir con eles só nas grandes empresas, onde están moi consolidados, senón ir a aqueles sectores laborais que o sindicalismo de Comisións Obreiras deixara moi de lado, que foron os pequenos talleres, os pequenos obradoiros, a pequena empresa, a construción. No 1978, a ING organiza 2 xornadas de loita en oposición aos pactos da Moncloa, o 27 de xaneiro e o 27 de xuño, movilizacións secundadas polo BNPG, por ERGA, e no primeiro dos casos, tamén polas comisións labregas.
Aínda que non acadaron paros importantes nas grandes empresas, sí que tiveron unha gran repercusión no mundo do traballo e no conxunto da sociedade. O pacto da Moncloa. Por estar autorizado. Ruego que se disuelvan por no estar autorizados. Después de dar 3 toques de silbato, tendremos que proceder a disolver. Eso dalle ao nacionalismo galego no seu conxunto e dalle especificamente ao sindicalismo nacionalista galego un enorme respeto entre as masas que acabarán afiliándose a este novo tipo de sindicalismo. Estou a falar da oposición desde o primeiro día aos pactos da Moncloa, que son do ano 78, a oposición desde o primeiro día cunha visión magnífica do futuro, aos pactos da Castellana, que son do 78, que foi os que tumbaron abaixo o sector naval galego, anos despois, non? Esa oposición desde o primeiro momento, que indo, por lo tanto, máis alá en moitos aspectos do que era o gran sindicato que era a Comisións, e indo máis alá dun sindicato que, con moito apoio dentro do poder, rexurde nestes anos que é o UGT, non? Ese é o grande éxito que ten o sindicalismo nacionalista galego naquele momento. Ir por diante dos outros sindicatos. O sindicalismo nacionalista continúa acumulando forzas coa unificación da ING e da CTG en 1980, sumándose a estas a CSG en 1982, dando lugar a INTG. A partir do golpe de Estado do 23 de febreiro de 1981, enceta a involución política e social, con leis restrictivas das liberdades e criminalización do nacionalismo. Por se fose pouco, o noso país sería o grande prexudicado pola integración do Estado español na Comunidade Económica Europea. É xustamente no momento en que a reconversión, ano 82, ano 83, está a saber desde un par de anos antes, cae como unha maza, cae como un arrollando todo o que o sector máis punteiro naquele momento industrial de Galicia, que o sector naval, xustamente en paralelo, cando outros sectores, como pode ser a pesca galega, e como pode ser o sector agrícola leiteiro, fundamentalmente galego, lles ven tamén encima a arrollada absoluta que uns acordos de ingreso de España daquela CE, actualmente Unión Europea, francamente desastrosos para os sectores productivos galegos. O desemprego pasara de 20.000 persoas en 1976 a 135.000 en 1982, multiplicándose por 7 en 6 anos. Os asalariados e asalariadas no país non chegaban ao 40% do total dos ocupados, unha porcentaxe moi semellante a dos que desenvolvían tarefas agrarias. En outubro de 1983, a Intersindical saca do prelo o Plan Galego de Emprego, mentres que o sindicalismo estatal, Comisiones Obreras e UGT continúa coa súa política de pactos. Entre o proletariado galego industrial, nese momento hai unha carraxe moi forte, non? Hai unha carraxe moi forte. No momento de mes en que comproban que no ano 83, Comisións e UGT firman o que se chamou Acordo Interconfederal, que representa despidos masivos, que representa o peche, como foi, cortamente de Astano, e perxudica gravemente o sector naval vigués, non? Entonces, a INTG colócase ao frente das reivindicacións e atreve, ousa, é unha ousadía, ser quen de convocar movilizaciones grandísimas, que foron 3 folgas xerais, que será o que lle permitirá a INTG actualmente CIGA a súa gran consolidación. A folga e manifestación contra a reconversión do 15 de abril de 1983 en Vigo, considerada naquela altura a máis grande que se vivira nunca no noso país, foi un preludio das 3 folgas xerais convocadas en 1984. A oportunidade apresentouse co acordo das 3 centrais, Comisiones Obreras, UGT e INTG, para convocar o 14 de febreiro folga comarcal en Vigo e manifestación e paro do naval en Ferrol. As centrais estatais non quixeron alargar o conflito ao resto do país, polo que a única posibilidade era facelo desde a INTG, con todo o que iso significaba para unha central que só representaba o 20% dos delegados e delegadas elixidos. E ademais,
unha nova e firme chamada de atención ao Goberno de Estado e a Xunta de Galicia para que sexan sensibles a esta realidade e, en consecuencia, adopten as medidas necesarias para evitar que a situación de paro se agrave cada día máis. O paro foi un éxito, non só nas comarcas industrializadas, senón tamén en vilas do interior, nomeadamente en Ourense. O resultado abocou a comisións obreras a apoiar a folga do 12 de xullo. Estas folgas foron posíbeis grazas á capacidade de loita dos obreiros do naval, especialmente dos de Ascón, en Vigo, e Astano, en Ferrol. Evidenciaron tamén a solidariedade mutua da clase obreira galega, que respostaba en bloque perante as agresións aos nosos sectores productivos e maila crise económica. Galicia nación, contra a reconversión. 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 Despois da terceira folga xeral, o 29 de novembro, Comisiones Obreras sumábase á UGT na aceptación da reconversión, malia o cal aínda continuaron as mobilizacións en Astano e en Ascón. O sector naval galego nese momento temos casi que entender que, desde o punto de vista teórico-práctico, non ten solución. Os pactos están firmados, aos traballadores do sector naval non lles queda máis remedio que negociar boas condicións para irse para casa, non? Con gran dolor, eu recordo veciños meus chorando, dicindo, a mí mándame para casa con unha pensión aceptable, pero que vai pasar cos meus fillos? Onde van traballar os meus fillos? A INTG, como hoxe a CIGA, confiaba na capacidade deste pobo para mudar radicalmente a realidade, rexeitando, por tanto, todo tipo de paternalismos ou posturas acomodaticias. Estas tres folgas supuxeron un inmenso paso adiante da clase traballadora galega, que permitiu os grandes éxitos de futuras convocatorias. Polo leite que mamelle, patria do meu corazón. Polo leite que mamelle, patria do meu corazón. Sempre chei de jardar leite, que queiro o mundo que non é. Sempre chei de jardar leite, que queiro o mundo que non é. Eu sei de ti, da tua dolor, de anos e anos de desamor, onde sin fe, sin lua nin sol, negan e afrentan o noso amor. Hai quen di que non son horas de erguer a voz que eu levanto. Hai quen di que non son horas de erguer a voz que eu levanto. Non é un amor temporeiro o que aniña no meu canto. Non é un amor temporeiro o que aniña no meu canto. Non nego así outra verdad, afirmo a vida e a libertad de ser quen son cando os demais, galego e fillo da humanidade. Canto en lingua dominada nun país de desterrados. Canto en lingua dominada nun país de desterrados. Canto e recollo dos tempos o máis preciado regalo. Canto e recollo dos tempos
o máis preciado regalo. Eu sei de ti, da tua dolor, de anos e anos de desamor. Non nego así outra verdad, afirmo a vida e a libertad. Nos nega vivir en paz. De quen fai do desprecio a súa libertad.